Sempre se dixo, a fe move montañas, tanto que nin a pandemia do coronavirus será suficiente para que os veciños de Paradela en Meis queden sen Semana Santa. Este ano, pois como que a cuarentena non vamos poder facela en vivo en directo, a representación, pensamos en facer unha serie de vídeos que comezamos fai uns días. Como está traballando o equipo, que este ano estaba ademais traballando moitísimo e agora das súas casas completamente activos, cada un co que ten pola casa, hai quen ten os traxes, hai quen non, pero non pasa nada porque nos amarramos unha sábana na cabeza ou un pano ou o que collemos. O primeiro dos vídeos foi o do Domingo de Ramos, pero xa adiantan que non faltarán a ningunha das citas da Semana Santa. Ademais, serán fieis os textos orixinais, botando man de recursos de anos anteriores para as escenas máis complicadas. Cada actor estáse grabando na casa as súas frases en forma individual e logo vamos facendo toda a montaxe en vídeo de acoplando unhas grabacións con outras e o que faremos é nas escenas que non se pode facer gravadas na casa, como son a crucifixión, os latigazos e algunha escena máis, estamos aproveitando pois imaxes de vídeos de anos anteriores. As redes sociais farán o resto. Os vídeos subiránse aos diferentes perfis da Semana Santa de Paradela para coarse en todos os fogares. Ir subindo as redes sociais, no da Cofradía de Semana Santa de Paradela de Meis, no Concello de Meis tamén se van subir os vídeos e nos vamos compartir en Facebook, en Twitter, en Instagram, vai estar todo compartido en todas as redes para que todo o mundo poida poder ver a Semana Santa e vivila, aínda que sexa dentro do salón, dentro do seu sofá, pero poida vivila e disfrutala. Grazas ás novas tecnoloxías, esta Semana Santa de Paradela será a máis global feita ata o momento. Eles aseguran que saen os improvisados escenarios con máis forza ca nunca. Dende a Semana Santa de Paradela de Meis non paramos, resistiremos sempre ata o final. Como decía un compañeiro, Herodes, Paradela unida pois xamais será vencida e este ano non vai ser menos.